Moi bo día, miña querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Hoxe veño vos falar outra vez de kéfir. Por moito que conte sobre o kéfir, sempre vai haber dudas, sempre vai haber alguén que me faga algunha pregunta que aínda non respondín en ningún dos outros meus vídeos sobre kéfir. E este vai a ser un vídeo sobre os diferentes tipos de kéfir de leite. Xa non me refiro a que sexan diferentes tipos de kéfir de agua ou de leite, sino diferentes tipos de kéfir de leite. En este vídeo vou vos a explicar cal é a diferencia entre distintos tipos de nódulos de kéfir, porque é algo que genera moitas preguntas, en serio, e digo eu, pois, un día teño que aclarar. Porque hai diferentes nódulos e porque o meu kéfir córtase moito, o meu kéfir é demasiado ácido, por que o teu kéfir queda así de espeso se a min non me queda? Vamos a por todas esas dudas. É verdad que existen como aspectos diferentes de nódulos de kéfir. Un son como pequenos gránulos de arroz como inflados, moi pequeniños, outros son como un cacho de trapo estirado como deformado, e hai outros que son como pequenas bolas que se parecen moitísimo a unha coliflor, pero, bueno, son, pois, suaviños. Pero non é que sexan especies diferentes, o sea, un nódulo de kéfir, sexa o aspecto que teña cal sexa, é como unha biomolécula que está formada por bacterias ácido-lácticas e ácido-acéticas, dentro desas hai diferentes tipos, e tamén por levaduras, por distintos tipos de levaduras. E tamén está formado, o nódulo de kéfir, por unha estrutura, unha matriz, que se chama o kefirano. O kefirano, digamos, que se vai formando a ocasión das bacterias, o que fai é como se fora a estrutura que vai a facer como o nexo de unión, como se fora o pegamento, o sitio onde vivir as levaduras e as bacterias. Entón, hai moitas cousas que facemos na nosa casa ou que usamos que o que fai é cambiar o aspecto dos nódulos. Pero realmente todos son o mismo. O que varía é a proporción, digamos, a proporción que hai entre levaduras, bacterias, distintas levaduras ou distintas bacterias. Vamos a enseñar os tres, porque estuvenos guardando para facer este vídeo. De feito, os piquiniños con forma como de arroz inflado túvenos que pedir, porque eu fai anos que non os tiña así. Entón, túvenos que pedir. Vouvos a enseñar, a ver cal tendes vós. Este sería o aspecto dos nódulos que son como máis redondiños. Parecen como boliñas de coliflor. Este aquí estáse como dividindo para formar outra estrutura. Pero estes serían os tipo coliflor. Aquí teño os que son máis como tipo delgadiños, os que se parecen máis a arroz inflado. Estes chiquitíns que vedes aquí, que son así como moi pequeniños e moi soltos, moi granulados, non é que sexan estes, pero de pequenos, non funciona así. O sea, se ten unha boa estrutura de kefirano, van a formar xa así. E estes multiplícanse por bipartisión, o sea, cando a eles lle dá a gana, soltan como un cachiño, como se ve antes no vídeo que vos enseñín, solta como un cachiño e fai como unha nova biomolécula aparte. Pero estes non é que sexan estes de chiquitíns. E a outra forma
que vos digo que é como se fora un cacho de trapo deformado ou así, é unha estrutura que nin é redonda, nin é granulosa, e fai como se fora, a ver se eu podo abrir, porque ás veces non me deixa, fai como se fora así, un cacho de trapo que ten como unha estrutura como deforme. Vou volo enseñar que teño outro máis grande, co meu kéfir que teño para colar, porque o puxen uns días a alimentalo para enseñárvolo ben. Pero bueno, esta sería a terceira estrutura, digamos, a terceira forma de nódulo. Que despois hai outra estrutura máis, que lle vin unha vez a unha persona, só unha vez na miña vida, eu nunca a tuven, que é como se fora unha especie de gelatina blanda, ou sea, un desequilibrio total. Pero bueno, vou vos enseñar esta un pouquiño máis grande. Este sería o meu kéfir perfectamente ben equilibrado, espesiño, sin separar o suero. Isto sería o kéfir perfecto. Vamos a colar. Bueno, vou vos enseñar a textura que ten. Eso antes de nada. Mirad. A textura é, como vedes, que fai como casi sólido, non o é, porque isto tan pronto como o colo o que fai é quedar moi cremoso, pero cando está aínda sin colar, como mantén a estrutura, parece que é casi sólido. Ligeramente ácido, moi pouquiño, e sin nada de burbujas, nin de sabor intenso a fermentos, nin a levaduras, nin... É un sabor moi equilibrado. E antes de que me dixades que xa sei que vai a pasar, que ao kéfir non se lle toca ca cuchara, ten moitos matices, todo ten moitos matices. Ti procura non tocarlle ca cuchara, se non sabes ben o porqué. O sea, con cuchara de metal me refiero, pois usa plástico ou unha de madeira ou o que queiras. Cando se di que non se pode usar unha cuchara ou un utensilio metálico para traballar o kéfir, é porque o kéfir vive ben nun entorno ácido e hai unha fermentación. Entonces, dependendo da aleación que teñan os utensilios que vas a usar, pode ser dañino ou pode que non lle faga nada. Hai metales, digamos, por exemplo, non sei, o aluminio, que pode reaccionar ca acidez. É como que se corcome, descompónse, desfaise, ese metal pode lle facer daño aos nódulos de kéfir. Pero neste caso, cando a aleación é como de aceiro con non sei con que, pois non lle fai daño, porque este metal non se vai a corroer ou a descompoñer porque toque un pouco na acidez que ten isto de mío. A acidez que ten o kéfir non é tan baixa, non ten un pH tan baixo como para facer corrosión en esta cuchara. Pero, ollo, se son de aluminio, sí. Como podedes ver, o meu colador... Bueno, non podedes ver porque non se ve moi ben agora no vídeo que agora que a miro. Pero o colador sí que o uso de plástico. Por qué? Porque a maioría, a inmensísima maioría de coladores tradicionales, a malla é como de aluminio, non sei que aleación ten, que pode reaccionar con pouquísima acidez. Entón, si, eu o colador uso de plástico, pero isto non. Isto, para corroer esta cuchara, habería que botala en ácido, non sei, de baterías do coche, por exemplo, ou así. Ok, vamos. Vou a recuperar os nódulos que teño aquí, como normalmente cando fermentan xa están como a derriba. Entón, este sería o nódulo do que vos falo. Incluso vou a lavar para enseñárvolo mellor. É unha estrutura, pois, moi gomosa, moi chiclosa. É unha estrutura que recorda algo como un cacho de estómago de vaca ou así. E crece así como se fora un cacho de trapo, sin moita ordenación, vai facendo o que pode. Entón, este sería o terceiro tipo de nódulo do que vos falo. Tiño aquí a comer para podervolo enseñar ben porque o tiña inactivo. Pero, bueno, eu o nódulo co que suelo facer o meu kéfir é este, o que ten forma como de flor de coliflor. Para min é o mellor, o ideal.
Si os nódulos son unhas biomoléculas formadas por levaduras, bacterias e unha matriz que os une, que está composta por kefirano, aparte de outras moitas cousas, entón, que é o que fai que os nódulos teñan diferente aspecto, que teñan formas diferentes ou unha estrutura, que adquieran unha estrutura diferente. Vamos alá. O nódulo sabe perfectamente o que ten que facer para estar equilibrado, para ser un sistema equilibrado. Nós somos os que desequilibramos ese sistema, pois ao tratalos, ao manipulalos, ou simplemente pois a maneira que temos de tratalos, de andar con eles. O primeiro dos factores vai a ser a temperatura, o sea, a temperatura moito máis alta vai a favorecer que os nódulos sean pequenos e soltos. Estou falando dunha temperatura pois superior aos 20, 22 grados ou así. Se é unha temperatura moi alta, ao largo do tempo, non pouco tempo, pero ao largo do tempo, esa maneira de tratalos, o sea, con demasiado calor, vai a facer que fermenten moito máis rápido, e iso, ao largo do tempo, volvo a insistir porque é moi importante, vai a favorecer que haxa máis levaduras que bacterias. Entón, rómpese un pouco o equilibrio, empeza como a resquebrajarse, e fai como os nódulos soltos. Outra cousa sería, por exemplo, o equilibrio entre cantidad de leite ca cantidad de nódulos. Ti, por exemplo, se tes moito nódulo e moi pouco leite, é verdad que che vai a fermentar rápido, pero vai a favorecer que o nódulo sea como deforme, que teña como esa forma de sábana que está como desequilibrado, que non ten unha forma, digamos, equilibrada para o nódulo. O tipo de leite, o sea, o tipo de leite que lle botamos é super importante e vai a determinar tamén como estea a salud do kéfir, do nódulo de kéfir. Non é o mismo botarlle unha leite que está manipulada pola industria, xa sexa porque lle quitaron a grasa, que é desnatada, que é semidesnatada, que ten calcio extra, que ten... A millor leite para botarlle aos nódulos é a leite que estea a menos manipulada posible, o sea, que ten, que sea tamén que estea esterilizada, pero que sea unha leite que, digamos, que caduca rápido, non estes cartóns de leite que teñen unha duración ao mellor de 6 ou 7 meses, e que mellor leite fresca. O lavado dos nódulos. Eu non lavo os nódulos nunca, a non ser que por exemplo, queira descansar e en vez de congelalos os deixo na nevera durante un ano, gardados en kéfir. Bueno, teño outro vídeo explicando como conservalos, tanto congelados como na nevera, meses e meses. A non ser que sexa un caso deses, eu non lavo os nódulos, porque os nódulos van formando como, tendesvos que dar conta que teñen como unha especie como de mucosidade. Iso é o kefirano e máis as bacterias lácticas que forman como ese moquiño, que é como están eles ben vivindo. Se o lavamos continuamente, os lavados van a promocionar que os nódulos se quiebren, se rompen e se deforme a estrutura do kefirano e nos forme uns nódulos pois dos soltos ou deses que son con forma de cacho de trapo. E despois tamén influye muchísimo a agua que usas. A miña agua é de pozo e non está tratada, digamos, con cloro, non? Non é o mismo unha agua de manantial que unha agua da traída aquí en España, bueno, aquí na miña zona, chámaselle a unha agua que a gestión de aguas do teu país ou do teu concello tena como acumulada e botalle un cloro, pois para que a agua non teña problemas, non? Pero é que o cloro mata bacterias. Recordovos que un nódulo de kéfir é unha acumulación de diferentes tipos de bacterias e levaduras, pero son bacterias. Entón, se usamos unha agua que teña cloro, de xeito natural, ainda que a deixáramos descansar 2 días, non vai a ser o millor para eles. Entón, tamén podemos fomentar que se desequilibre o sistema do nódulo e que nos quiebre, que nos rompe, que se faga gelatinoso ou que faga a forma esta rara de cacho de trapo. E despois,
pois tamén influye que canto tempo deixamos fermentar. O sea, o ideal serían, pois, entre 20 horas e 30, non máis. O sea, un día e medio está perfecto para tomarmos o noso kéfir. Se o deixamos, por exemplo, nunha maduración, unha fermentación como máis lenta metida na nevera, ou que non é o mismo que fermente no verán que no inverno, aínda que a teñamos ao aire libre, non na nosa cociña, porque non é a mesma temperatura. Entonces, unha fermentación que sea moito máis larga, máis prolongada no tempo, e que a deixamos fermentar máis tempo, o que vamos a conseguir tamén é que haga demasiada fermentación e vamos a favorecer que haxa máis levaduras que bacterias. Entón, volve a haber un desequilibrio e pois vainos a saber como máis ácido, con un sabor como que recorda un pouquiño a unha levadura de panadería, porque as levaduras son levaduras. Se hai demasiadas levaduras, pode ser que o sabor a kéfir, o cheiro, que nos recorde un pouquiño como a masa da panadería, non? Porque ten levaduras. E por todo isto que vos expliquín, aínda que eu lle dea un nódulo a unha persona con este aspecto, ao cabo duns meses van a ser diferentes, ou non, pero bueno, colle a posibilidade de que sexan diferentes porque a maneira de tratalos vai a determinar a forma e o desequilibrio ou o equilibrio perfecto do nódulo de kéfir. Entón, estes chiquitíns co tratamento adecuado poden chegar a formar nódulos perfectos, o sea, que sean nódulos así. Estes non, estes lle costa máis, pero poden chegar a formar nódulos destes con un bo tratamento, quero dicir. Este tipo de nódulos teñen máis levaduras que bacterias. O que van a facer é un kéfir que é como moito máis fermentado, un pouquiño como con sabor a alcohol, o seu cheiro pode nos recordar un pouquiño o que vos dixo como a levadura de panadería. Fai un kéfir moi líquido, nada cremoso, o sea, moi líquido, moi fermentado, sepárase moi rápido o suero do que é o kéfir, un toque ácido, un toque non. Este, para min, é o kéfir máis ácido que se fai cos nódulos. É como a súa fermentación, é como un pouco alcohólica, porque o que fermenta é o azúcar do leite, faino fermentar. O que vamos a ter é unha bebida incluso con un pouquiño de burbujas, como se fora con algo de espuma, como se fora espumoso. Este que temos aquí é porque ten máis bacterias que levaduras. O que vai a facer, corta moi rápido o leite, o sea, corta bastante rápido, non ten tanta sensación alcohólica nin espumosa como este daqui, pero sí que fai un kéfir bastante ácido e moi líquido tamén, o sea que non vai a chegar nunca a ter a densidade deste, que vos enseñen antes, pero sí o que podes notar é que é un kéfir como espeso, como moi espeso, pero é espeso como se fora parecido a unha gelatina, é como gelatinoso, non ten espeso de densidade, senón que ten como unha espesura como de gelatina, fai eso, como gelatinoso. E estes, que son os nódulos, para min, mellores, son os nódulos máis equilibrados, tanto en levaduras, en bacterias, o kefirano está ben formado para formar a estrutura e aguantar aí das levaduras, das bacterias, e que vivan perfectamente en simbiosis unhas cas outras. O sea, en simbiosis digo que hai bacterias que se benefician do que outras bacterias fan e deixan. O sea, iso é vivir en simbiosis. Un equilibrio perfecto é este tipo de nódulo. Fainos un kéfir moi suave, ligeramente ácido, pero agradable ao paladar. É como se fora un yogur un pouco máis ácido e ten un sabor lixeiramente fermentado, pero, o sea, equilibrado, rico, fresco, o sea, suave, e consigue unha textura, como vos enseñín, como casi sólida, pero non o é, e cando o colas, o que consigues é un kéfir espeso, cunha textura cremosa increíble, e non se corta de segundas, non fai unha segunda fermentación aquí. Os outros dous podenche facer unha segunda fermentación despois de colado. Mira o que vos digo, e este
que teño aquí, pode estar na nevera pois 3 ou 4 semanas ou 5 e non volve a fermentar, o sea, é moi equilibrado. E a súa textura densa, cremosa, espesiña, colle un pouquiño máis de corpo cando deixamos como descansar, agora está recién colado, pero depois colle como un pouquiño máis de corpo. Para min é ideal para tomar solo ou para mesturar, por exemplo, con frutas ou con unha macedonia, porque queda como se fora unha crema, unha crema de unión, chin chin. Deixa bigote sempre. Este equilibrado deixa bigote sempre. En resumen, o equilibrio perfecto entre levaduras e bacterias vai a facer que a formación do kefirano sea adecuada e sea capaz de formar unha estrutura perfecta para que poidan seguir vivindo ben as levaduras e as bacterias. E quen desequilibra o equilibrio das levaduras e das bacterias somos nós, cas nosas accións, pois como os tratamos, como os lavamos, o leite que lle botamos e a temperatura ao cal o sometemos. E agora me imagino que haberá moita xente que me queira preguntar, pero cal é o mellor, ou cal é máis malo, ou cal é máis bo? Non hai ningún kefir que sexa malo. Quero dicir, o único que vai a cambiar, sexa cal sexa o nódulo que ti teñas, o único que vai a cambiar é o gas que ten, a acidez, a textura e o sabor. Todos son bons? Pois sí, todos son bons. Que pasa? Que se é moi ácido ou ten moitas levaduras, dependendo de como teñas ti o teu estómago e o teu intestino, pois podes ao mellor notar pois que non che senta tan ben ou que che fai gases porque che fermenta despois no estómago ou tal. O máis equilibrado, o que se fai con este. Estes son malos, para nada, non son malos. O que pasa que, pois eso, cambialle o sabor, a textura, a acidez, a fermentación, é diferente. O que non pode ser, por exemplo, tomalo en grandísimas cantidades, porque o kéfir non ten esa finalidade, tomalo todos os días en grandes cantidades, pero un vasiño cada día senta moi ben. Ir como pouco a pouco adaptando o teu corpo se é a primeira vez que o empezas a tomar. O sea, como todos os alimentos do mundo, calquera cousa que empeces a tomar, non sabes se che vai a sentar ben ou mal. Ten que ir como pouquiño a pouco, non? Bueno, pois tens que ir mirando se o teu corpo o acepta ou non. E con isto repito porque só teño dito en máis vídeos, non a todo mundo lle senta ben e hai persoas que non o poden tomar. Eu non son médica, non vou ser eu quen che dea consellos de pa que é bo, pa que non é bo. É bo pa a flora intestinal. Pero hai persoas, por exemplo, as inmunodeprimidas, que non poden tomar kéfir, pois por motivos de que o seu corpo... Bueno, non son médico, non cho quero explicar, pero, bueno, que non todo mundo pode tomalo. Así que eu só che dou consellos de como facelo millor ou máis millor, pero eres ti a que vas a decidir se che é bo ou non che é bo. Gustaríame moitísimo que me axudaras a compartir este vídeo, que yo mandaras a todas esas persoas que se queren iniciar no kéfir ou que teñen estas dúdas ou... Teño moitos máis vídeos falando solo de kéfir que buscas facilmente no meu canal. Unha pregunta que xa sei que me ides a facer, porque esta sí que tamén é de sempre, é: Nuska, onde consigo os nódulos para empezar a iniciarme no mundo do kéfir, non? Os nódulos, bueno, non se poden formar na casa así desde cero, iso é unha mentira que rula moito por aquí por internet, iso é mentira. Alguén chos ten que dar. E quen chos vai a dar? Eu estou segurísima que vivas donde vivas, hai alguén cerca de ti que ten moitos. O sea, todo isto que vedes aquí é unha barbaridade de nódulos de kéfir, e eu o que fago é regalalos. E regalollos a xente pa que os teña, pa que os coide, que lle sigan medrando e seguir regalándolos a outras persoas. Entón, cal é a maneira de conseguilos? A ver, a todo isto que hai unha norma non escrita que di que os nódulos non se deberían de vender, porque deberían ser de regalar de boa fe. Eu teños, reprodúxenseme e regalos e listo.
Pero supoño que a través de internet tamén os sabrá vender. Pero se pos, non sei, un mensaje nas túas redes sociales ou nos teus grupos de Facebook ou de WhatsApp ou así, quero nódulos de kéfir, estou segura que os vas a encontrar. E eu sei, a ciencia certa, que hai grupos en Facebook que se chama, pois eso, Kéfir Vigo, Kéfir Coruña, Kéfir Valladolid, donde a xente se une pois para regalar os seus nódulos de kéfir. Ánimo que os vas a encontrar, estou segura que os vas a encontrar. Eu non os mando por correo a ninguén, pero, bueno, se é de xente por aquí ou algún día tal, pois non teño problema en regalalos. Espero tervos axudado con estas novas dudas sobre kéfir, seguro que van a xurdir moitísimas máis, e eu seguirei facendo vídeos sobre kéfir e sobre recetas de kéfir e todo, e nada, coidadevos moito, portádevos ben e sedeme moi felices.